reflexivos días a todos e todas, aos concelleiros que están nos seus domicilios, a cidadanía, porque felicitamos que este pleno sea accesible, este emitido, calqueira cidadán poida ser partícipe del, independentemente do formato inusual no mesmo, pero creo que isto debe ser unha práctica habitual e que debemos exportar o conxunto dos plenos de aquí ao final da legislatura. Nos, neste formato tamén atípico de pleno, tiñamos moitas dúbidas e ese debate creo que se deu entre todos os grupos municipais de cal sería o mecanismo de vincular o debate político ás propostas que fomos trasladando nos últimos meses. Por lo tanto, as cuestións sobre que consideramos e que propoñemos para esta etapa, que obviamente é unha etapa de incertezas, pero tamén unha etapa de necesidade de moitos acordos, o trasladamos no formato de moción que discutiremos despois. E o que sí queríamos ceñirnos nesta intervención, que vai ser tamén moi breve, porque para non repetirnos precisamente nos debates sobre as tres mocións que consideramos que son moi acaídas, pero tamén na reflexión que fai o equipo de goberno e o alcalde a través desta resolución. A cidadanía quere certezas, e é moi difícil dar certezas nesta situación. É casi perigoso algunhas declaracións políticas de determinados sectores da política deste país que xa teñen certezas ao minuto 1 de que acontecen as cousas. Incluso algúns partidos que teñen as certezas parece ser antes de que se produzan e, polo tanto, a tranquilidade que creo que a cidadanía está asumindo determinados debates políticos que son moi larvados de como ten que ser o proceso de desescalada, como se vai artellar o proceso de reconstrucción do país, pois obviamente esa tranquilidade moitas veces está tamizada de incertezas. É imposible ter certezas a estas alturas. Nos coincidimos coa reflexión que fixo o goberno local na anterior pleno, no 16 de abril. É imposible saber cales van a ser as magnitudes sobre as que nos vamos a mover. Nos últimos días asistíamos perplexos ata 5 tipos de propostas de desescalada. Eu che vou a escoitar por concellos, por provincias, por comarcas, por áreas sanitarias, e posiblemente un debate que é necesario en como se ten que afrontar o proceso de desescalada non sexa igual para o Concello de Vigo que sexa igual para o norte de Galicia ou que sexa igual para o interior. Eu poño un exemplo dun debate que creo que este comité técnico hai que afrontar, que tampouco nos vale a provincia, que tampouco nos vale a comarca, porque compartimos varias comarcas, un área sanitaria que depende de determinadas estruturas hospitalarias, e posiblemente ese debate agora hai máis mimbres para colectivamente abordalo. Nunha resolución como esta, na que se fala de que precisamente para abordar como se vai a dar ese proceso de desescalado, os documentos son claros, non? Eu creo que é un acerto do goberno decir que as comunidades autónomas cada unha ten a súa singularidade, polo tanto, ese debate se vai a poder, e cito literalmente, poñendo conocimiento del territorio y de sus particularidades específicas como elemento moi útil para tener en cuenta en el proceso de toma de decisión. É dicir, creo que Vigo, área metropolitana, ten que ter un proceso de desescalada propio. Non unha cuestión localista, porque non estou falando de Vigo como concello municipal, pero sí que as características, por exemplo, non teria sentido unha desescalada diferente entre Vigo e o Morrazo, cando a dependencia sanitaria do Morrazo da área sanitaria de Vigo é máis que evidente, entre outras cousas, por non ter un hospital comarcal por decisións históricas que dependían da existencia de hospital como neste caso como Povisa. Por lo tanto, ese debate creo que vai a ser o debate no que nos vamos a ter que mover e os parámetros nos que vamos a ter que mover nos próximos días e nos próximos meses. E sí é certo que a partir de onte, polo menos hai un pequeno horizonte para tomar determinadas decisións. Non é o mesmo non saber que vai a pasar coa hostelería, co pequeno comercio, con determinados sectores económicos, que xa ter polo menos unha previsión que na fase cero en Vigo poden abrir varios centos de negocios que poden abrir precisamente porque traballan con citas previas ou traballan con mecanismos de protección, e estamos falando de sectores pois moi importantes da economía da cidade. Por lo tanto, aínda que no pleno 16 de abril podíamos entender que tiñamos tempo, e creo que seguimos, o Concello de Vigo sigue sendo un exemplo de tomar decisións moi rápido, e logo falaremos das cuestións que teñen que ver coa protección social, creo que foi dos concellos nos que máis rápido se tomaron decisións deste tipo, pero estamos falando xa dun horizonte de apenas días
nos que moitos negocios poidan abrir. Apenas días, é dicir, non estamos falando dun mes, estamos falando incluso pois nos horizontes que se plantexan algúns concellos da contorna do día 11 do mes de maio, non? E iso eu creo que é o momento de abordar determinadas reflexións que eu creo que nos coincidimos, eu, polo menos como concelleiro, creo que levo moitos anos dicindo que a autonomía municipal e as transferencias aos concellos é a gran eiva democrática que ten este país. E agora se demostra. Si non existira o Concello de Vigo como mecanismo artellado de servicios sociais, ahora mesmo teríamos un problema serio para que moitas familias poderan estar pagando cousas tan básicas como a comida. Porque sí que os servicios sociais vehiculizados a través dos concellos funcionaron de maneira efectiva. Digo, non tanto os da administración autonómica, donde moitos, e pode ser unha cuestión dunha estadística personal, pero este concelleiro recibiu chamadas de dúcias de persoas preguntando por axudas de carácter de protección da vivenda, de situacións que tiñan que ver con impago de alugueiros, e os teléfonos habilitados da administración autonómica non existiron. É dicir, se non chega a existir concellos que habilitaron unha serie de axudas, non existiría ahora mesmo xente pudendo tranquilizar o seu caseiro ou pagando determinadas importes para satisfacer os alugueiros. E iso é unha realidade. E iso é unha realidade, porque a día de hoxe, cando queremos derivar persoas para precisamente as competencias en materia de vivenda autonómicas, sigue habendo un baleiro de saber como se vai a facer, se a través do plan Reconduce ou a través dos planes que existían. Eso é un problema que hai que solventar nestas semanas xa, porque precisamente entre hoxe e mañá rematamos o mes e hai que facer pagos de alugueiros nesta cidade, e creo que ahora mesmo está sendo un dos grandes problemas, aínda que sei que dende a Consellería de Servicios Sociais de aquí do Concello de Vigo se está incluso asumindo esas axudas dentro das posibilidades. E eu felicito de que se considere os remanentes de tesorería e que se considere o superávit como un recurso municipal, como un recurso propio dos concellos, e que non hai que facer unha transferencia do concello a outra administración. O contrario, de outras administracións teria que chegar aos concellos para ter absolutamente cubertos ese máis do 40% do gasto dun concello que gasto impropio. Gasto impropio, e é un debate que non se quiso abordar durante moitos anos e que afortunadamente vou a poñer a única cousa positiva que pode ter esta crise, ademais das cuestións que creo de concepto de solidaridade, de empatía por parte das familias e da xente. Creo que hai unha cuestión positiva desta crise que empezamos a apreciar as administracións locais dentro da necesidade de ser o pulmón absoluto de todo o entramado das administracións públicas. Como logo na nosa moción falaremos desas cuestións, eu sí facer algunha consideración na resolución. Eu creo que hai que citar, que sigo dicindo, creemos ademais, e unha cuestión que compartimos non só a Marea de Vigo, sino que foi trasladada por todos os espacios nos que militamos moita xente da Marea de Vigo no conxunto da FEM. É o momento dos concellos e é o momento, ademais, é o momento de propostas en positivo. Pero creemos que nesta moción, ou perdón, que nesta resolución, no punto 6 se debería de citar a Xunta. Eu son consciente das críticas, son consciente de algunhas apreciacións que podemos ter todos os concelleiros e todas as concelleiras sobre como ten que ser a interrelación entre a Xunta de Galicia e o Concello de Vigo. Pero cando se di un proceso no que os asentes económicos e sociais da cidade a estos efectos operarán colaboración coa Diputación, Zona Franca, universidades, sindicatos, non estamos de acordo. Pero creo que é bo que a Xunta apareza vinculada aquí, porque é tamén unha parte esencial da cidade e, ademais, é a quen llevamos a ter que pedir responsabilidades sobre cuestións absolutamente centrais nesta crise, como foi a organización do sistema de saúde pública. E, por tanto, nos pensamos que non pasa nada porque se cite nesta resolución a efecto tamén de obligar a Xunta de Galicia a interlocucionar directamente co Concello de Vigo, porque as dúas administracións van a ter que entenderse sí ou sí, entre outras cousas, porque o goberno onte aprobou un plan de escalada que, independentemente que tamén, por exemplo, o efecto de mobilidade toma como referencia as áreas perurbanas, o ámbito municipal, non vai a quedar máis remedio que o Concello de Vigo e a Xunta de Galicia se organicen en canto
En canto a cuestións derivadas, pois, por exemplo, unha cousa tan sinxela do comercio, porque as competencias de comercio son autonómicas, unha cousa tan sinxela como prevención e saúde laboral, e creo que, ademais, unha cousa que debería empezar a coordinarse, que ten que ver incluso co emprego público e o emprego relacionado ás concesionarias municipais, do que logo falaremos. Nos estamos de acordo en que este comité traballe, ademais, creo que nin siquiera noutros concellos existiu este debate, non? Que nese comité técnico de traballo estén todos os grupos municipais. Pois creo que non é necesario que estemos todos os grupos municipais. Creo que abriuse, decimos na moción, unha canle de colaboración que nos agradecemos, que moitas das propostas pues, os coñecemos, o de derivar recursos do que estaba programado para as festas de verán a cuestións que nos plantexamos como moi necesarias, como pode ser reactivar o tecido cultural, do que logo se vai falar nunha moción. Pero sí que creo que ese comité ten que traballar e que os grupos municipais podamos aportar directamente ao alcalde ou ao grupo de goberno e vamos a ter toda a vontade colaborativa que creo que nestes momentos é o que demanda a ciudadanía. Moitas gracias.